Sugar. ¡Basilio! ¡Basilio! ¡Ah, aquí está Basilio, Raquel! Hola, Raquel. ¿Estás aí, Basilio? Sí. A Basilio quere xogar un xogo. Queres xogar un xogo? Sí. Pois vale. Ven, imos a xogar, Raquel, imos a xogar. Sí. Sí, e A que Basilio xogo? quere xogar o xogo da pita cega Raquel pone nos ollos e O tapa pano. os ollos e da pita cega. Vale, Sí. ben, eu fago de pita cega. Sí, a Raquel da E pita cega. cúbrome os ollos. Sí, e buscaba a Basilio. Vale, teño que buscarte. Sí. De acordo. O que pasa é que non me lembro da canción. Ah, canción. Pita cega, que pediches? Unha agulla e un dedal. Datas botas, atopadas, unha, dúas e tres. E a Raquel buscaba a Basilio. Sí, Vale, Basilio. Onde estás, Basilio? Basilio, aquí estás, Basilio. Aquí, comienche. No. Como que no? É de prova. Como que era de proba? Sí, é de prova. Basilio es un trampulleiro. Non, Tocache a ti. Non, Basilio xa non quere xogar a pita cega. Xa non queres xogar a pita cega? Non. Basilio. Miguel, xogamos ao conto dos animais a que... nana, sí? Por favor, sí? Por favor, sí? Vale. Vale, sí, a conto dos animais, sí. Teño aquí. Sí, aquí. Aquí, Basilio, sí. Aquí está, Basilio. Quen é? Pois, Basilio, se está chupado. Unha bolboreta. Da que? Que? Non é a da beta. Non é unha bolboreta? Non é a galiña. Ah, galiña. Sí, Sabes como fai a galiña? a galiña. Non. A galiña fai cocorococo, cocorococo, cocoroco. Da que? Quen é? É Tolín. E temos que dicir pi, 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 Tolín xa está aquí. Sí, Tolín. Tolín. ¡Hola! Hola, Tolín. Hola, Tolín. ¡Hola, Basilio! ¡Mira! Raquel. Mira, Raquel, é unha galiña. Sí, Basilio, Sí. como a que aparece no teu conto. Sí. E como fai a galiña? Moi ben, Basilio. ¡Abur! Abur, Tolín. Sí. Abur, Tolín. Abur. Abur, a galiña. Abur. Cacadacá. Abur, galiña, Tolín. Daqui. A galiña. Cacaracá. Cacadacá. Oye, Basilio, estoy pensando, ¿qué tal se cantamos a canción da galiña? Sí, a canción da galiña. Como fala a galiña, pero non sabes como fala a galiña. Tens que aprender como fala a galiña. Cacaracá, fai cacaracá, fai cacaracá, fai cacaracá. Con esta pitiña dicimos ata mañanciña. Ata mañanciña. Cacaracá.